Urbano Coruña Lugris. Trátase de un soneto. Urbano coruñés, galego urbano que nos hais ao encontro, polas rúas da Coruña esencial, as luces túas, máis clara aínda no seu brillo urbano. Urbano morto, mas chamáis lonxano, que partiste a pacer sereias núas, estrelas e buguinas, soles, lúas, nese marceu inxenuamente humano. Ouribes do pincel, neno terríbel, poeta no viver, home total de todo a rir como esta vila nosa. Sangue bohemio no máis alto nivel, libre orzánico artista virxinal, os ventos a pousar na túa rosa.